A pelota xa está no aire para dar comezo á competición de voleibol de Monforte. A localidade lucense foi a elexida para acoller a competición desta disciplina deportiva dos xogos do Eixo Atlántico. E a tradición acompaña. Hai xente que di que a cuna do voleibol feminino está en Monforte, non? Con esos éxitos do Club Voleibol Pinguela que tivo aquí durante moitos anos competindo en Superliga. Máis de 200 persoas de diferentes cidades de Galicia e Portugal están a competir e disfrutar de Monforte e a súa cultura. Esta visita permitirá que o Concello teña novos embaixadores en todo o Eixo Atlántico. Tamén supón, evidentemente, un aspecto económico importante para a hostalería e para o comercio local, porque ao final estes atletas traen acompañantes. Os encontros celebranse no pabillón da Pinguela, que no seu primeiro día podíase disfrutar de ambiente nas gradas, onde se atopaban xogadoras de outros equipos gozando do deporte e esperando a súa quenda. Aprendemos máis sobre as outras equipas, sobre as falhas delas como as nosas. É tanto crescer, uma forma de crescer aquí dentro, digamos. Pese a apretadísima agenda dos partidos, nos momentos de descanso non paran de competir, aínda que neste caso fano arredor dunha mesa e con un parchís. Para estes mozos, o tempo entre partidos convértese nun momento de risas e xogos, xa que este encontro non se centra únicamente no deporte. Ten outros valores que a convivencia e a relación con rapaces das mesmas edades, pero de outros concellos e de outro país, como Portugal. E no fondo, todos danlle importancia ao mesmo. Convivio. O que máis me gusta é a convivencia que estamos ter todos xuntos nas habitacións e nos demais ámbitos. A convivencia. E por qué? Porque coñeces a xente nova e faz amigos. Xogar, facer deporte, convivencia, sempre xogo limpo e que gañe mellor. Malia deportividade, algúns xa teñen un branco perfecto na pista. Monforte, casi, que a que os máis ganas temos. É un obxectivo claro, pasalo ben.